Parabéns, hoxe é o día das bibliotecas. Ide comigo a percorrer as bibliotecas públicas da cidade da Coruña. De seguida. Grazas. O que máis me gusta no meu traballo é notar a satisfacción de poder axudar a xente a buscar información que necesita. Máis aló de ir a un simple libro de lectura, penso que aí coincidimos todos os profesionais en lograr que as persoas usuarias salgan satisfeitas, non, da biblioteca. E o que menos, non sei se concordarán todos os meus compañeiros, o tema estatísticas, o tema números, eso que levo porque é algo que ven de rebote, que non realmente se trata de propia labor bibliotecaria. Si é certo que logo poden sacarse moitas conclusións dese tipo de información, pero é un traballo que, dito nunha palabra, que detesto, pero bueno, tamén hai que facer para poder seguir traballando. Ola, eu son Eugenio, son bibliotecario na Biblioteca Pública da Coruña, na González de Garcés, e o que máis me gusta da biblioteca é o contacto co usuario e a capacidade que temos co contacto co usuario de axudar a cumprir a función social que cumpren todas as bibliotecas, de reducir as desigualdades e de que todos teñan dereito á cultura e ao acceso á lectura en igualdade de condicións. E o que menos me gusta das bibliotecas é a súa dependencia administrativa das administracións e o feito de que esta dependencia ás veces resulta un pouco ríxido levar a cabo accións, proxectos, actividades e o tedioso que é loitar contra estas dificultades. Milagros García, son a directora adxunta da Biblioteca de Estudos Locais e chámame todo o mundo Mila. En canto ao que máis me gusta de traballar nas bibliotecas é o feito de atopar información, sobre todo cando está moi agochada e tes que tocar moitos palos. É moi satisfactorio encontrar o que buscas e poder dar ao usuario esa información.
o que menos os traballos administrativos, facturas, ese tipo de cuestións. Pois, hola, eu son Mercedes Cerveiras, Memé. Traballo na dirección da Biblioteca Municipal Durán Loriga. O que máis me gusta da biblioteca é a capacidade que ten de innovar, de ser de anticiparse incluso os intereses dos usuarios, de ser capaz de poñer en riba da mesa a actualidade e ofrecerle información veraz, científica, ofrecerle tamén lecturas de todo tipo, para os máis pequenos e para todo tipo de idade. E gústame fundamentalmente pois argallar actividades, encontros con autores, bueno, calquera tipo de propostas, incluso as máis pois descabelladas, por así decirlo. Pero fundamentalmente o que máis me gusta é o contacto directo co usuario e recomendar lecturas. Recomendar lecturas de todo tipo. Por exemplo, neste caso, aquí está no meu carón, está esta selección que fixemos, que é unha selección moi random de lecturas de todo tipo para a volta de vacacións, que un non sabe moi ben que facer. Entón, pois, dixemos, pois, como nós tampouco sabemos moi ben que facer e a xente deberá de estar un pouquiño como a nós, pois imos facer así unha selección un pouco random de cousas que nos apetece, que o que apetecería a xente moi diversa, e pois fixemos esta selección. Esta selección, por suposto, non é cousa de un traballo, de un equipo formado por 8 personas que traballan nesta biblioteca e que sen elas é imposible todo o traballo que se fai aquí, non soamente o traballo diario, usual de préstamos, devolucións de libros, senón de actividades como clubs de lectura para pequenos, para xóvenes, para adultos, actividades para nenos desde os 2 anos, en fin, con unha actividade moi variada e que algunhas incluso nas que poñemos especial interese, como é no caso desta biblioteca, en 2 liñas. Por unha parte, a liña da aprendizaxe en competencias digitais co programa Bibliotech, para xente nova, pero tamén para adultos. Logo, coa sección que temos dedicada á muller, especialmente a muller pre-menopáusica e posmenopáusica. É un tema que nos interesa moito, e xunto con outras bibliotecas do sistema, o estamos a traballar, e chamase Rompendo Regras. Que non me gusta da biblioteca, gustaríame ter todo o espacio disponible, bueno, impensable, pois para poder facer pois talleres de todo tipo, ter traballado pois en moitas accións, sobre todo de carácter social, traballar moitísimo co barrio,
cousas que te impide pois, o ter o pouco persoal ou pouca disponibilidade por estar a traballar pois, en moitos aspectos que pois, precisan a túa dedicación. E no meu caso, o estar na dirección, pois o que menos me gusta pois é o traballo de despacho, sinceramente. O que máis me gusta é rogarlles o asento ás rapazas de mostrador e quedar no mostrador para facer préstamos e devolucións e poder pois, proporcionar lecturas e recomendacións aos meus usuarios. Son Inés, da Biblioteca Municipal de Monte Alto, e o que máis me gusta do meu traballo é estar rodeada de libros, a verdade, estar rodeada das novedades literarias e do que hai no mercado, e tamén o trato cas persoas. E o que menos me gusta é o tema dos ordenadores. Eu sei que é importante que temos que ofrecer este servizo, pero non me gusta nada cando non funcionan, cando non... hai que mirar a ver que lles pasa e demais. Iso é a parte que menos me gusta, a parte tecnolóxica. Bueno, hola, bo día, eu son Belén Solleiro, son bibliotecaria na rede de Bibliotecas da Coruña. Agora mesmo, bueno, xa levo moitos anos, son a responsable da biblioteca do barrio do Castrillón. En relación a por que me gusta a miña profesión de bibliotecaria, pois eu creo que porque é unha profesión que permite o acceso á información e ao coñecemento a todo o mundo e síntome como mediadora desa posibilidade de traballar nalgo que responde ao ben común, non? En que todo o mundo teña acceso a esa información e coñecemento. Creo que iso é unhas cousas máis motivadoras da miña profesión. E despois, do que menos, así pensando, creo que son os estereotipos, non? Creo que ao largo de tantos anos, aínda que as cousas foron cambiando, creo que todavía a nosa profesión ten unha marcase como que se subestima moito, que a xente cree que estamos lendo, limpiando libros, ordenando libros, non? Creo que hai un descoñecemento grande social sobre unha profesión tan histórica como a nosa e tan relevante, non? Non hai máis que ver como están sendo agora en Estados Unidos, habendo problemas de bibliotecarios que están pelexando por o tema da censura e todas as cousas relacionadas coa información e coñecemento. Serían un pouco as razóns, digamos, esos estereotipos e esa forma de ver a profesión o que menos me gusta. Sira González e traballo na Biblioteca Municipal dos Rosales. O que máis me gusta de ser bibliotecaria é o contacto humano cotía cas cidadáns, cas veciñas do barrio, resolver dúbidas de información e, sobre todo, recomendar, non? Poñer nas mans da xente lecturas que en certa maneira, ás veces, transformanos, non? O que menos me gusta de ser bibliotecaria,
Eu penso que ainda nos queda como moita o presuizo do que é esta profesión, non? Que parece que aquí estamos todo o día lendo, todo o que lemos, lemoslo na casa, no noso tempo libre, porque en realidad aquí hai como moitas tarefas cotiáns que non se dan a coñecer. E outro tema sería que nos falta aínda moita poboación por chegar a ser socio. Eu son Jorge Castro, son da Biblioteca Municipal Sagrada Familia, e falar do que máis me gusta da biblioteca, pois, sobre todo a relación coa xente, porque se hai moitos libros pero non hai xente non vale de nada. A relación coa xente é moi gratificante. E o que menos me gusta, pois, por exemplo, cando veñen os rapaces aquí que veñen con toda a enerxía, hai que dicirles que apaciguen, que falen un poquinho máis baixo, pois non gusta, pero a veces hai que facelo. Son Vanessa, da Biblioteca Foro Metropolitano da Coruña, e o que máis me gusta de ser bibliotecaria, digamos que é o trato directo cos usuarios, non? Coñecer todo tipo de perfís e poder traballar, programar actividades en función das necesidades de cada perfil de usuario, non? Porque temos usuarios moi diversos, con necesidades moi diversas tamén, e temos a imensa sorte de poder acercarnos a eles, traballar por a eles, porque a biblioteca é por e para os usuarios, digamos, non? Ese é o que lle dá sentido ao noso traballo, eu penso. O que non me gusta, pois, que non sabería dicirche, penso que ninguna cousa, non? Gústame todo, teño a imensa sorte de desenvolver o traballo que me gusta e iso, pois, non todo o mundo pode dicir, o sea, que é unha enorme sorte.
traballo na Biblioteca do Ágora. Bueno, ante a pregunta de que o que máis me gusta de ser bibliotecaria, eu creo que son todas as posibilidades de intervención no que ten que ver co acceso á lectura e á información para todo tipo de público, dende os bebés ata as persoas moi maiores. E claro, é un desafío constante e moi grande que ten que ver con todas as diversidades no acceso á lectura que pode haber. As diversidades e as dificultades. Todo o que ten que ver coa lectura interésame moitísimo. E tamén, pois, esa posibilidade de traballar coa comunidade nos centros escolares, nas entidades, nas ONGs, estar moi cerca das necesidades das persoas. Pois as persoas que necesitan aprender a lingua según chegan a outro país, ao noso país neste caso, das persoas que non puideron ter un ensino regulado na súa infancia e agora queren estar no mundo, queren comprender o mundo, pero teñen dificultades para a lectura. Entón, a biblioteca proporciona eses apoios que eles necesitan. As persoas que queren coñecer as tecnoloxías, as que queren sencillamente estar en contacto con outras persoas nun club de lectura, nun grupo de traballo, etc. As posibilidades de socializar dentro da biblioteca en moitísimas das actividades que nos levamos a cabo, por exemplo, cos centros de día, con persoas que viven en institucións, con persoas con discapacidade, todas as posibilidades que temos de actuar para mellorar o acceso á lectura e á información son as que me interesan e son as que supoñen un desafío constante no traballo. Nunca te aburres, porque sempre tes que estar pensando novas posibilidades. E despois, se teño que pensar no que non me gusta, pois iso é xa máis difícil. Estar nunha biblioteca pública, claro, significa que tes que facer fronte a todas as necesidades de todo tipo de públicos, que por unha parte é un desafío, pero por outra parte tamén ten a dificultade de que ás veces non chegan os recursos, de que os políticos non entenden que hace a biblioteca pública en realidade. Ás veces tamén que os bibliotecarios non sabemos transmitir moi ben que é o que facemos e de que maneira o que facemos cambia as vidas da xente coa que traballamos. Por exemplo, persoas que están solas na casa, persoas que atópanse sen posibilidades de desenvolver as súas vidas. Entón, ás veces, cóstanos moito os bibliotecarios transmitir que é o que verdadeiramente facemos, porque, lóxicamente, non nos dedicamos a devolución e préstamo de libros. Isto sí, é unha das nosas tarefas, pero nin sequera é a máis importante. Entón, mellorar isto creo que é unha das cousas que máis me gustaría conseguir.